Nós, como sabedes, vimos mantendo desde este ano unha relación con Mr. Mason, con esta empresa xente nova. Cando chegaron por aquí a ofrecernos un ciclo de cinema, de cine curto, para levar polo Concello adiante, nos pareceu unha idea estupenda. E pareceunos ademais que a raíz dunha serie de charlas e tal, que podíamos iniciar unhas colaboracións, non? A primeira colaboración, a parte da proxección destas curtas, foi tamén que fixeron un pequeno audiovisual dedicado a 30 anos de historia do Clube de Regatas de Perillo. Estamos xa traballando tamén nun proxecto para un posible certame, un festival de curtas documentais para o vindeiro ano e que, bueno, desencargamos a eles pois facer este proxecto, non? Que iremos analizando e a ver as posibilidades que temos de leválo adiante. Desde logo, seguramente que ahora tamén faremos amistad cos actores a partir de ahora, a algúns os conocía personalmente, a Isabel non, pero, bueno, pues, tiene o placer de conocer. É seguro que o vamos a pasar estupendamente nestes días, cando empece a rodaxe, que será a final de mes, non? E bueno, pues nada, desexar que isto sexa un éxito, que gane moitos premios alá onde concurra, e desde logo que o público, que sexa numeroso o día da estrea, disfrute vendo as localizacións que hai en Oleiros, vendo tamén o bo traballo tanto da producción, dirección, etc., como dos actores, e non teño moito máis que dicir. Así que, despois, se queredes facer alguna pregunta concreta que se vos ocurra, para iso estamos. Bueno, fai un pasa, a ver si. Posible, non? A ver si. No, bueno, de nuestra parte, de Mr. Misto, en este caso yo como director y productor del cortometraje, aparte de guionista, decir que, bueno, es un corto que ya tiene cierta historia, que ya está escrito desde hace un par de años. Lo único que estábamos intentando buscar era un momento idóneo para su producción, encontrar los apoyos indicados, que en este caso los hemos encontrado aquí en el Concello de Oleiros, con todo tipo de facilidades que nos están aportando para lograr que este proyecto salga a buen fin. Y no sé qué más deciros, la verdad. El director. Bueno, por mi parte también agradecer a los actores, bueno, a todo el tipo de personal que está un poco detrás de toda esta historia, porque muchas veces se ve un poco los que están al frente, que somos nosotros dos, o que está aquí Antonio por detrás también hablando, ¿no? Pero hay mucha gente detrás de cada proyecto y mucha gente peleando. En este caso, bueno, pues agradecer a todos, especialmente otra vez a los actores que están aquí, que han venido aquí a esta rueda de prensa y que intentaremos hacer un buen trabajo, que no es que puede que se estrene aquí, sino que se va a estrenar aquí en la fábrica. Esperemos que en cuanto, bueno, pues tengamos el montaje, pues yo creo que a mediados de noviembre puede estar este corto preparado. Como una primicia podéis apuntar por ahí, que a mediados de noviembre intentaremos que se estrene aquí en la fábrica. Y nada, el resto, pues, qué más contaros. Va a pasar la palabra a Xoan, que tiene más labia que yo. Ya. Nada, luego si queréis preguntar algo yo, productor, guionista y director, que voy a actuar también. Así que nada, me preguntáis mejor, que seguramente hablaré algo más. Ellos son concellos vecinos. Bueno, eu agora tomo eso que é Oleiros, un poquinho de fin. Tomo a palabra en nome do Concello de Oleiros para indicar que é un Concello de cine, por secos seculorum. Nada, simplemente que este, como anécdota, é o primer proxecto de producción de Mr. Misto, onde estamos facendo algo do que é promocional, algún documentario promocional. Despois dun ano casi traballando co tema de distribución, levamos as curtas a todo tipo de espacios, estamos aí peleando, facendo moitos quilómetros. E hoxe para o tema de Rosa, creo que para falar de Rosa, sobre todo do guión, da historia, pois dali paso un pouco os actores, non? Que son os protagonistas, un pouco que van, son a imaxe, o que nos van a dar un pouco a cara de levar este proxecto un poquinho. Entón, os pouquiños, como vamos? Bos días a todos. Tres cousas nada máis. A primeira, que moitísimas gracias ao Concello de Oleiros por esta acollida tan insólita. Insólita digo porque normalmente as juntas non teñen este tipo de acollida, pero que tamén é certo é que moi poucas xente traballa as juntas como fan con amigos de Mister Misto, porque se instalan na maneira máis profesional de facer curtas, non? Probablemente a curta aficionada existiu e existirá sempre, non? Pero que esta é a primeira vez que realmente eu polo menos fago unha curta e a xente que normalmente fai curtas, máis neste caso, non estamos afeitos a traballar de unha maneira tan profesional como fan eles. A mí propuxeronme facer de Rosa nesta curta hai un ano, eu penso que fai o ano pasado, hai un ano e uns cuantos meses, daquela eran simplemente uns estudiantes pero non se sabía nada do que era ese visto como acabou sendo agora. Nun primeiro momento contactamos porque, bueno, buscaban patrocinadores e tal, e en un ano e pico escaso despois conseguiron, pues, mover todas as curtas por todo Galicia, facerse un nome, son conocidísimos por toda a nosa geografía e están demostrando que tal como levan agora mesmo a preproducción desta curta, que son super profesionais e que nada, que lles desexo grandes éxitos e sobre todo porque me deu a oportunidade de facer de Rosa, non? En canto ao personaxe de Rosa, dicir que esta curta, non sei se pode avanzar un mínimo do contido, o contido vai sobre os problemas que ocasionan na convivencia o problema do Alzheimer, non? Entón, sobre todo cando atinxe a seres queridos, seres moi cercanos. Entón, o meu é o papel de Rosa, unha chavala nova que se enfronta a que súa nai ten este mal e que ten unha maneira de encarar esta situación ou de ter que facerlle fronte dunha maneira moi distinta á maneira que o asume seu pai. Hai moitas maneiras de encarar un problema deste tipo e ela ten o conflicto que ten moita xente nova, que temos a xente que está na miña idade e incluso xente máis nova, que nos encontramos cunha confrontación entre o que en realidade somos e o que queríamos ser, non? Entonces, na nosa xeración, e nas que virán despois, incluso con algunha xente que fala que ten 35 e tal, xa se atoparon co problema de que pasa se teño que ver o meu pai nun accidente, non? E iso fai entrar por educación en un conflicto impresionante, porque te cuestionas a túa valía como fillo. Entonces, a mí cando me por primeira vez esta curta, sentí un medo atroz a non ter que encontrarme na situación de realmente na miña vida persoal, ter que encontrarme ante esa disyuntiva. Porque nunca sabes que por razón de traballo, por razón de túa situación persoal, non sabes se vas ter que recurrir a eso, cando nunca na vida se estaría. Entón, está moi guai que esta curta invite a reflexión máis alá de entreter e de buscar unha estética que les seguro que gusta, está moi ben que plantees este tipo de reflexión, non? Pero temos que traballar moito aquí o problema para saber que é o que pasa. Gracias. Eu son a enferma de Alzheimer. E bueno, que no meu caso, que, digamos, curioso, é que precisamente miña nai estivo moitos anos con esta enfermedade e que cuidou dela fun eu. Entón estou moi sensibilizada e calquera curtametraxe ou película ou obra de teatro ou todo o que teña relación, eu sempre estou disposta para facelo e axudar e todo o que poida, porque é unha enfermedade que é tremenda. Pasamos, sabemos o que, entón entendo perfectamente o que decía Isabel e bueno, son situacións que se dan porque ademais de xente que ao mesmo tempo che enseña moito, dá unha tenrura tremenda porque son como nenos pequenos. Non sei, eu é que me emociona falar deste tema porque o viví durante moitísimos anos, non? Entón, cando me propuxeron, xa dixen inmediatamente que sí, e me gustou moitísimo a historia por todo o que conleva como ca miña vida privada e particular. E, vamos, ahora estou encantada de que sexa Isabel a miña filla, a ver se ela me coida a min tamén, non? Esperemos que sí. E bueno, pouco máis teño que decir porque sobre este tema, xa digo, me toca moi de cerca e me emociona bastante. Gracias. Bueno, me toca a mí. Eu pouco vou decir, non? Decir é que a mí o de facer cursos na clase, pois, me encanta, non? Sempre hai un ambiente moi bonito, xente toda moi humana, e que se tratan estupendamente ben. A mí pasa un pouco tamén que coincide que nas músicas fixéramos a músicas Félix máis eu, e resulta que fixéramos de matrimonio. Claro, éramos marido e muller, que o somos na realidade tamén. Agora un inciso, é que isto xa é tremendo. Aguantaron na casa e aguantamos tamén nas curtas facendo de marido e muller. Iba a dicir unha cousa, pero non a digo. Manda, non como dice Trillo, pero vamos, casi casi. E agora resulta que me tocou tamén que facer de muller e teño que cuidar dela, porque se sabe a miña muller é que con miña sogra, que vivía na casa nosa, e tuve que cuidar dela. E por eso sei moi ben tamén como era feito. E nada máis, estar agradecido ao Consello de Oleiros e estes amigos que nos invitaron a facer esta curtametraxe. Moitas gracias. Bueno, a mí díxome algo, non sei quen, se son rumor, que precisamente con Muxicas, que era unha cosa aí, que era un premio en Buenos Aires hacia Félix, ¿no? De mellor actriz. No Festival de San Telmo en Buenos Aires, entre 40 curtas, deron o premio a mellor actriz. Era un festival internacional de curtas. Habrá que felicitar, ¿no? E despois decir que estes de Mr. Mister, que falaba Isabel, a verdade é que a nós mesmo nos sorprenderon, foron capaces, na primeira proxección, de ir con un remolque, traer unha dona desde Vila Xoán e proxectar a película na vela dunha obra, ¿no? Dice, cousas destas, eu creo que non se fan habitualmente. A xente máis profesional e que só anda a búsqueda de dinheiro e nada máis, que non ten amor por este polo que fai, pois se limitan a facer simplemente o de sempre, tener unha pantalla, unha furgoneta, un proyector e nada máis. A xente xa parece que lle gusta máis identificarse nas cousas bonitas, e así o demostran día a día, non? Casi é un peligro plantexarles alguna coleada, porque son capaces de facela. Entonces, mellor deixalos eles solos, porque senón despois poden haber sorpresas, non? A verdade, o valor plantexámolo, ao final cumpliuse, non? O caso de que foi unha cousa moi que hemos encontrado el momento idóneo para realizarla. Nada, la historia, la verdad, que surgió de también ciertas implicaciones personales, ¿no? Un momento de la vida en que, un momento en el que nos encontrábamos, o cuando la escribí, que, bueno, muchas noticias que adquieres de la prensa, temas como de la televisión y demás, se hacían referencia a toda esta enfermedad, se puso tristemente de moda, de quizá avances nuevos de la medicina también para intentar resolver lo que es la enfermedad y demás. Y bueno, de muchas noticias que hubo, que quizá una fue que un marido llegó incluso a matar a su propia mujer, enferma de Alzheimer, y cuando le preguntaron por qué lo había hecho, realmente lo dijo para que no sufriera, no quería tanto que no quería que sufriera, y no podía soportar verla así, ¿no? Un poco noticias que van adquiriendo, vivencias personales también que todos hemos tenido, que hemos tenido que convivir con las personas mayores y demás, y que creo que es una edad clave y a la que no se puede dar la espalda. Al final, pues, entre una cosa y otra acabaron resultando en lo que es la historia propia de Rosa, ¿no? Que no es más que una historia de amor, de un amor de un padre a una madre, de un hijo a un padre, sobre todo a una madre, ¿no? Una historia de amor cruzada que después de varias vueltas se resuelve de una manera bastante sorprendente. Bueno, estábamos intentando recabar los máximos apoyos posibles y, bueno, por una cosa y otra, vemos que el Concello de Oleiros es un concello muy abierto, muy dado a todo tipo de iniciativas culturales, que ponía todo tipo de facilidades para que todos pudiésemos desarrollar este cortometraje lo mejor posible. Y ya venimos de atrás, desde ciertas proyecciones audiovisuales que hemos realizado aquí, ves que la fábrica se mueve mucho, que tiene un montón de actividades, otras paseas por aquí, porque te dan ganas de hasta trasladarte al propio Concello de Oleiros, en hacia aquí para poder optar a todo este tipo de actividades, para por aquí. Y bueno, vemos un poco toda esta iniciativa, le propusimos lo que es el proyecto, ellos encantados, aceptaron de buena gana y demás. Y un tipo de colaboración ya mucho más personal que casi profesional, pues llevamos, pues, que lo trasladásemos, que lo ubicásemos en Oleiros, que se vaya a rodar en Oleiros, que tanto interiores como exteriores van a ser dentro del propio concello y, bueno, un poco para promocionar también el propio concello, sí, ¿no? Como un escenario, como un plato de cine, te diría. ¿Las localizaciones cuándo? El rodaje lo vamos a hacer el día 25 de septiembre, es decir, dentro de 2 semanas, algo menos. Se va a rodar en varias localizaciones, va a ir desde Oleiros tal cual, Santa Cristina y Perillo también. Y bueno, un poco estamos ultimando todos los permisos necesarios y demás para ya centrarnos en lo que es el rodaje en sí. El día 25, que es lo que queremos, pretendemos empezar a rodar.